Imos coa información deportiva. Primeira vitoria da tempada para o equipo feminino da Escola de Fútbol Municipal de Boiro. As xogadoras impuxéronse ao Sardoma por un axustado 1-2, nun encontro disputado en Vigo que serve para recuperar sensacións despois da derrota da pasada semana. As boirenses chegaron a Vigo con gañas de redimirse do duro correctivo recibido na xornada anterior e dende o inicio amosaron un gran nivel de xogo. Aos 5 minutos de partido, Laura Vila adiantaba o Boiro cun gol que poñía o marcador en 0-1, resultado co que se chegou ao descanso. Xa na segunda metade, no minuto 52, Antía González ampliaba a vantaxe co segundo tanto do encontro. O Sardoma recortou distancias no 67, cun gol de Paula Armada, pero o marcador xa non se movería máis. Co 1-2 final, o Escola de Fútbol Municipal de Boiro femenino logra sumar os seus 3 primeiros puntos da tempada e ascende así ata a 8ª posición da táboa, con 4 puntos. A vindeira cita será na casa en Vista Alegre, onde recibirán o Tomiño Fútbol Club Femenino, un rival directo que ocupa o posto inmediatamente inferior na clasificación.